Os mozos tomarán as rúas da Pobra este sábado. Pola mañá terá lugar o desfile dos sanjuerguines, que realizarán unha ruta polos bares do municipio. Xa pola tarde, a partir das 4:30, terá lugar a Olimpiada Pincheira, na que as distintas peñas medirán forzas nas probas máis variadas. Organizamos uns xogos que sempre teñen como elemento común a auga. Pois isto do sanjuerguines, da festa da auga, sempre teñen por elemento común a auga, con globos de agua, con caldeiros, con lonas cheas de agua, con colchonetas, un ring, digamos, de boxeo ou de pelea, máis ou menos pacífica, que facemos aquí en riba da auga, no pantalán de remo farémolo, unha plataforma creada e construída por nós, 100%, que teñen que loitar e quen caia primeiro a auga perde. Esa é a novedade deste ano, sustituindo uns dos xogos do ano pasado, porque intentamos sempre, se a xente se queixa ou se a xente ve que non o pasa ben ou que non lle gusta moito un xogo, intentamos cambiálo para que non sexa sempre o mesmo. Os organizadores decidiron coller as rendas desta iniciativa hai 4 anos co obxectivo de relanzala e dedicar un día enteiro a estas actividades promovidas pola mocidade. De momento o resultado non pode ser mellor, xa que nos últimos anos incrementouse o número de peñeiros que colaboran a través da adquisición de rifas e de camisetas. Esta xente das peñas ten que levar a camiseta oficial, que como camiseta oficial, nós para financiarnos vendemos camisetas e vendemos rifas para un sorteo dunha cea aquí no restaurante da Pobra. Estas camisetas que vendemos levan un diseño diferente cada ano. Este ano o diseño está feito por un rapaz daqui da Pobra. Fixemos un concurso a través das redes sociales, presentáronse sobre 7 ou 8 deseños e gañou un. Como novidade este ano, as probas non se realizarán na Praza Segundo Durán, senón na rúa adxacente, que se cortará o tráfico, así como no espazo entre as pistas de tenis e o Club de Remo.